Moito che quero, rapaza, moito máis che hei de querer. Cando vou ao teu muiño sempre me deixas moer. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Esta noite hai o serán e non me deixan ir a ele. Coitado do meu amor é quen ha de bailar co ele. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. O cariño que che teño, mailo que che hei de ter, cabe na folla dun toxo, a mai non hai a de encher. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. O meu amor foise, pola portela pasou, suidades leva, leva, a min tamén me deixou. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Empezan a vir as moscas. Empezan a vir a miseria das moscas. Andan por aí a zoar. Ai. Fuña fumei, tiña meu pai, pero fumaba pouco, porque compraba, os que era bo fumo, coller fumo de tabaco por causa dunha muela, porque me doía unha muela. Pero bueno, foi un cuento. Non experimentei, pero a muela non pasou co fumo do tabaco. Depois só facías cuspir, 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 e tiña aquela sabor de tabaco na boca que mi madre tiña que lavar a boca e a todo. Eu nunca fumei, nin fumo, carajo. Algunhas mulleres fuman hasta puro, hasta puros. Jesús, eu non sei se as mulleres como non, iso non é bo fumar, non, de verdad, que non ves que iso vai para os pulmóns. Vai para os pulmóns e despois con iso pódeche dar unha enfermedade calquera e amólate. Facíamos aí cada festa na casa da obra, que nunha vez chegaron os de aí de Pazos. E entón naquela había, como lle chaman, en Friaza serán, pero eles viñeron aquí. E entón, cando estaban a bailar o solto, dicían eles así: carajo, o que cantan aquí esta mancas, o que cantan. Tiñamos a casa repleta de xente. Tiñamos, mi madre, tiñamos aí un során de maravillas. A mí mandaba, eu facía como mandaban meus pais. Se tiña que ir coas vacas, iba. Se tiña que ir tapar unha llaga a unha vella, iba. Pero iba á escuela. Mas eu deixei logo a escuela porque de 14 anos, tiña 12 ou 13 anos, xa estive a cumprir 14, xa me sacaron da escuela porque o meu amigo, nos andábamos ben aproveitadas, tiña que traballar. Se non traballaba na veiga, tiña que ir coas vacas ou ir facer outras cousas que podía facer. Pero meus pais traballaron no campo para facer, claro, para ir para a veiga ou para... Amais, logo, eu despois, logo me metín con sacha a sachar no millo, cando estaba no millo. E eu con sachiño tamén xa me gustaba sachar, de pequena, pero estaba así, dicíame así miña nai, un par de descanso: mira que ti non cortes un milleiro, hai que deixar todos, hai que os deixar todos. Todos nos deixaban, que despois, cando estaba moi basta, arrancábano, pero, por si acaso, xa me avisaban que non cortase ni un. Bueno, se algún cortaba, eu o que facía, botáballe terra por riba. Para que non me visen, se cortaba algo que me escapaba ao sacho, collía e facía unha coviña, botáballe a terra por riba e ao carajo. Que iba a facer? Tiven que me acostumbrar a estar sola. Só iba para fora ás veces distraírme, facer algo polo eiro e tal, pero a casa tiña que estar, de noite tiña que estar sola, dormía sola. Eu dormía sempre sola, ninguén va a dormir comigo. Teño 84 anos. Xa teño 84 anos. E agora moito máis non vou a ter. Nací na Nochebuena, no 24 de Natal. Pero en que ano sabía, pero agora non me acordo os anos que teño. Hasta que nací deben que nacer no 31, seguro. Eu non sei ben, pero me acordo, non é unha hora que nací que me iba a acordar. Esa miña xente non, pero parece que eu vin de fazer así unha cousa partida. Ai, non, non tiña medo, non. Vivía eu sola, pero non tiña medo ningún, non tiña. A soledade é estar sola, é non ter con quen falar, con quen lle preguntar nada, nin con quen te aconsellares, nadiña, meu fillo, nadiña. Esa sí que é unha soledade. Dios é un santo. Dios Nosto Señor, ainda hoxe sigo aí na iglesia Jesucristo. Jesucristo é Dios, e crucificouse por nós. Jesucristo está crucificado, non ves que está cos clavos metidos, morreu por nós, polos que os clavos nos pés, os clavos nas mans, e ali, clavado na cruz. Ai, creo. Creo en Dios, creo. Pero claro, eu teño medo, que sabe Dios por onde me mandará, que ao mellor algún pecado que teño, que non lle senta ben a Dios, e ao mellor sabe Dios, que non máis eu por morrer non teño pena, eu só teño pena que sabe Dios por onde me destinará. Ai, non quero que me lembre, as miñas cousas. Mandábanme para o monte descalza a chover. Mandábanme en coira a chover. E eu onde orinaba puña ali os meus peciños. Puña ali os meus peciños. E traíame a chover malamente, descalciña, polos toxos, que despois os meus pés xa non sentían nada, xa non sentían nada. E eu malamente, traíame malamente, batíanme, que me daban cada tunda. Que se soubera que non tiña pai, que non tiña nai, tratábanme de outra maneira.